Duarte é o recadero do hospital, é un tipo calado. Ese home de fiar. Duarte, comprendo a súa inquedanza, dona Irene, pero coñezo a ese rapaz desde que entrou no hospicio. Non creo que Duarte sexa malo. Simplemente, el ten que vivir coas circunstancias que lle tocan. Entérrao. Que non te vexa ninguén. É un asasino, el mata, pero eu non elixo a quen matar, excepto en algún caso moi concreto. Normalmente son un mandado. Entón tamén hai que pensar que o coitelo o teño eu, pero quen é o que me manda? Isto é unha especie de xogo de forzas. O Hospital Real tiña entón unha xurisdicción independente, era un territorio paralelo, onde a xestión era propia, só lle debían contas ao rei. O que acontece cos meus fregueses é exactamente o meu cometido. Salvo que iso ocorra entre as paredes do Hospital Real, nese caso depende de min. Eu son a máxima autoridade alí. E por riba de min só está o rei. Ser o administrador do Hospital Real significaría estar na pirámide do poder en Santiago. Xogámonos moito no Hospital Real. Salud. Salud. A vida naquel Santiago do século XVIII valía menos do que vale agora? Indudablemente sí. Pensei que Santiago era unha cidade segura. Santiago non é París, aínda que unha vez tiven que quitarlle unha fouce das costas a un home. De vez a onde mellor se atopa é aquí na sala de operacións, na consulta, rodeado de xente xoven, que onde el ve un pouco esa posibilidade de vida, non? É unha sociedade moi dura, moi cruda. Que temos aquí, padre? Ferida de bala no ombro, sin orificio de saída. Mal asunto. Beba, paralle ben, beba. É unha ferida sucia. O proxectil arrastrou todo o que atopou por diante. Despois hai unha característica moi importante aquí que é difícil de interpretar, que é como asimilar que con todo este instrumental que temos por aquí abras en anestesia con un simple láudano que lle das a xente, decir... Pode sacar. Sabe vostede rezar o rosario, padre? Eu vexo como unha carnicería, en realidade. Aí non había nada de minuciosidade a hora de operar, digamos, era máis carnicería. Láudano, opiáceos e amputacións, directamente. Moita dor. É certo iso que din, que cando quedan sen viño danlles un golpe na cabeza? Os pacientes que se operan daselles unha mestura de viños cunha tintura de opio. Láudano. Tarda un pouco a facer efecto e non sempre funciona, pero é o mellor que temos. Tiña que ser tremendo, porque o da anestesia é así, e atar un home, agarralo, meterlle un pau na boca e ala a rajar, era moi duro. Onde está o paciente desta cama, o capitán Ulloa? A irmá Úrsula ordenou que o trasladasen á sala de agonizantes. A operación saliu perfectamente, ti mesmo viches. Xa, pero ás veces os pacientes empeoran de repente e ninguén sabe por qué. E dixéderes morrer. Capitán. Señorita. Me imagino una sociedad con mucho miedo, porque las enfermedades, las guerras estaban muy presentes en el país, ¿no? Y gente que estaba acostumbrada a vivir el día a día entre la vida y la muerte, ¿no? Somos designios de Deus. Teña tantas ganas de... Ainda nova. Pode ter máis fillos. O doutor Devesa dixo que o meu útero estaba danado. Esta era a miña derradeira posibilidade. Un dato moi importante daqui do hospital é que as medicinas se cultivaban no propio campo. E entón as enfermeiras son casi máis unhas empregadas de ter esas plantas listas que de outra cousa, non? O cecimbre? Úsase para facer xarope para dor de gorxa, nota. Experta en botánica non son, pero... O que aprendín foi a base de traballar na horta.
Para Olalla sempre foi como o seu gran soño, chegar a ser enfermeira no Hospital Real e resultaba imposible pensar que se pudese cumplir. Por que non está a tomar nota, señorita? Desculpe, dígame. Raíz de nocella, amorodo, aceda, orxo, 3 escrúpulos de nitro e xarope de vinagre. Nitro. Nitrato potásico. Vai ter que esforzarse un pouquiño máis, señorita. Olalla é unha rapaza de aldea, de clase humilde, pero que, por exemplo, sabe ler, sabe escribir. E supoño que eso lle leva a ter esa curiosidade que lle fai darse conta de que as cousas que non lle gusta como son se poden cambiar. Se de todos os xeitos non ia casar contigo. Iso dilo porque estás doida. Non. Digo porque a muller dun nobre non pode traballar, aínda que este arruinado. Así que pode estar tranquilo, doutor. Non me sorprende que se enamorase dunha moza da aldea tendo en conta como é esa moza da aldea. Non é unha moza cualquera. Estás tolo. Llevo un día terrible. É o único que pode aliviar a ubicarte. Non. Que sucede? Esqueciches que estás prometido con outra muller. Non. Pero é a ti a quen quero. Pois non pode ser. Está en constante conflicto entre o que quere facer realmente e o que debe. A familia está pasando problemas. Por iso preciso da túa axuda. Teñoxe que contar algo. Eu tamén, padre, Escoita, non hai tempo que perder. Hoxe mismo temos unha recepción para anunciar o teu compromiso. O seu fillo Daniel, digamos que o estandarte, o que ha estudiado, o que ven de ciruxán ao Hospital Real, síntese orgulloso, pero cuidado, sempre que faga o que o pai quere. Se os convoquei esta noite aquí, non foi só por dar a benvida a meu querido fillo Daniel, senón tamén para anunciarlles unha nova que me comprace moito. O seu compromiso coa señorita Clara Osorio. Pois para Olalla é un momento moi duro, non só supón que darse conta de que as cousas non van ser sinxelas, sino que a persoa que creía que iba a dar todo por ela, de repente parece que se está botando atrás. O teu casamento é fundamental para os intereses de todos. Con todos os respectos, padre, para os seus intereses, non para os meus. El en ningún momento accedeu a iso, simplemente o seu pai tendeulle unha trampa. Foime graza a túa inxenuidade, fillo. Se tes posición e diñeiro, podrás darlle o que queiras a moza. Pero se renuncias ao casamento, non terás nada. E destruirás a familia. E iso que queres? Leopoldo perfílase moi ben o cacique da época, non? Home con poder, o marqués que ven a menos pero que ten que mantir a súa, no? O seu nivel e o seu estatus. Os Álvarez de Castro. Moita grandeza e ningún can. O que fai a miña filla é recordar, cando se rebela contra o seu pai, que son eu, é recordarlle a existencia, non? É dicir, moita, aquí vamos moito de parecer, moito de tal, pero a realidade, efectivamente, ningún can. Foi por iso que casei cun inútil. Vostede ordena o cumpro. É o que se supón que ten que facer unha muller, non? E que queres, un aplauso? É o teu deber. Deber, honor, enchésevos a todos a boca con palabras que non significan nada. Obviamente, volvemos a dicir que estamos no século XVIII, dunha muller nobre, onde o que máis importaba era esa posición, e manter esa posición, e cos fillos é especialmente dura, sobre todo con Rebeca. Abonda, Rebeca. Fuches ti. O mellor para todos é que vayas pasar unha tempada co teu home. Elvira é unha muller frustrada, moi frustrada. Non ten unha vida que lle guste, non tivo un amor. Se cadra Leopoldo e ela amáronse nalgún momento, ou a ela gustaríalle pensar que así foi. Houve un tempo no que amei a teu pai. E que pasou? Ti. Leopoldo quería un varón por riba de todo. E desprezábame por non lle dar. Su muller é un apoio tal, pero non hai pasión, non hai amor, non hai delicadeza, non, é todo o que a él lle interesa. Desos tipos da época, estes tipos existían os caciques da época de fai moitos anos que eran así, eran eles, despois eles e máis tarde eles. Como ben sabe, o fornecedor do hospital morreu hai pouco. Ramón Cienfuegos. Lamentei a súa perda. Como membro do cabido, gustaríame propoñer un sustituto. Nicolás Parga.
Un comerciante de recoñecida zona na cidade. E a viúva? Que pasa con ela? Tiña entendido que ela podía estar interesada en levar o negocio. Que clase de muller querería facer semellante cousa? Pois Irene é unha muller xusta, traballadora, loitadora, que non ten medo ás cousas e que está aí nun mundo de homes, pero que ela quere loitar polos seus dereitos e os dereitos das demais mulleres. Ninguna muller debería exercer unha profesión, e menos aínda resentar un establecemento como este. Se me permite un consello, faría ben desfacéndose do negocio. Podolle facer unha boa oferta por ele. Vostede sería a última persoa que yo vendería. Que teña un bo día. Cando che pasa algo forte na vida tamén tes dúas opcións, ou hundirte ou dicir aquí teño que sair adiante. Ela decide sair adiante. Estou tan capacitada como calquera home para levar un negocio. Ninguén a vai a tomar en serio. Asegúrolle que non me penso rendir sen presentar batalla. Como que irá? Isto é o xusto e aí vou a negociar, porque hai que negociar e non pensa nin que é unha muller nin que a quen ten enfrente, senón isto é o que hai que facer. Non é decente que unha muller se faga cargo do negocio dun home. E menos cando ese negocio é un dos máis rendibles da cidade. Ese posto de fornecedor tiña que ser para un grosso. Efectivamente, naquela época o grupo de poder, o que tiña o poder, querían ocupar e encargarse todas as cousas entre eles. Don Leopoldo ten un complot contra min. Pretende que non me faga cargo do negocio do meu marido. Pensa vostede ocuparse da tenda? É iso. Tan raro lle parece. Coñezo perfectamente o negocio e as necesidades do Hospital Real. Pídolle, por favor, que non interrompa a nosa relación comercial. Só o feito de que alguén trate a unha muller como unha igual, pero como unha igual en términos profesionais, ademais, e de responsabilidade na representación na época, xa era unha cousa absolutamente susceptible de diferentes opinións, non? Cando ordena unha cousa, o intelixente é obedecer. Espero que quedase claro. Do contrario, vai ter moitos problemas. Con Don Leopoldo ten moitos problemas e sai adiante, pero despois é outra cousa. Entón, eu creo que é case a única persoa que case lle fai renderse. Déxeme ir, déxeme ir. Non! Non! Mírame! Non! Mírame! Non, non! A culpa non é deste. A culpa do teu home que non te enseñou a comportar como unha muller. Non, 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 non! Se eu parara esa violación non tería conseguido nada. Se non a paro e lle dou información a Irene, podemos unirnos e afundir o meu home. Sabe quen son? Que vai aquí? Vim para lle ofrecer a miña axuda. Por qué? Porque hai momentos nos que as mulleres debemos estar unidas. Eu creo que ás veces, aínda que sexan moi diferentes, pois tamén ás veces hai que unirse para facer forza. Se marcha. El gaña. Xa gañou. Vémola dura porque a vemos muller. Se fora home non o veríamos tan duro. As mulleres temos que esforzarnos o dobre para conseguir a metade. Pois eu xa non sei que facer para que padre me trate igual que a él. Xa escoitaches. Ocúpate do capitán Ulloa. Pero eu quero a Rodrigo. Rebeca, buscando ese amor constante que busca, estalle poñendo un espello na cara a súa nai. E isto non lle gusta nada, Elvira. É como que che abran e che ensinen as túas entrañas, non? Por eso é tan dura con Rebeca, especialmente dura. Se eu non tiven amor, ti tampouco vas ter. É unha cuestión de supervivencia, filla. Trátase del ou de ti. El capitán Ulloa es un soldado. Yo lo definiría como un romántico. Romántico en el sentido no romántico que conocemos ahora, de que regala unas flores y que sea detallista, sino un romántico
en el sentido de vivir la vida con pasión. Non quero levantar suspicacias entre a xente. Danar a túa reputación. A quen lle importa a miña reputación a estas alturas? A min. De alguna manera está traicionando el matrimonio, un matrimonio legal, pero para él es más importante que as dos personas se amen. Farías iso por mí? Claro. Desertar? Sí. O que fose necesario. Por ese amor, es capaz de batirse en duelo. Non é rival para él. As túas imprudencias non me deixan opcións. Gardarei loito por ti. Pero por pouco tempo. Los que viven en el presente no suelen tener miedo a la muerte. Se non fose por vostede, morrería na sala de agonizantes. Alégrome de ter acertado no diagnóstico. Rodrigo para ela non selo é un paciente máis no que dependía completamente dela, sino que é un pouco ese home perfecto, xusto e noble e orgulloso que tamén representa todos os ideais dela. Que fai? Onde vai? Gustaríame camiñar un pouco. É demasiado pronto, eu debería consultalo cun médico e O meu traballo é salvagardar o camiño. Non é a primeira vez que recibo unha bala. En el punto en el que estamos, está enamorado de Rebeca. Por supuesto que siente algo muy fuerte por Olaya. Un mal día. Non imagina. Pero probablemente a maior parte do corazón de Olaya sexa de Daniel. A reacción normal é fuxir ante o lume. E o que faría vostede? Por suposto que non. Vostede é incapaz de abandonar a unha muller. Me equivoco? Cobardía non creo que se esa palabra, máis ben a responsabilidade, non? Non sei se isto é moi adecuado. Por? Como estamos prometidos. Cal é a súa doenza? Teño mal sangue. Mal sangue? Parvadas. Miña nai tamén o tiña. É unha maldición. As maldicións non existen, muller. A filla de Andrés, bueno, ten uns certos entre epilepsias, desequilibrios mentais, etc. Entón, a psiquiatría, por exemplo, en España aínda non aceptaba o contacto personal cos pacientes, porque a Iglesia e o Santo Oficio incidía en que eso eran persoas endemoniadas. Dende logo que lle toquen a súa filla, entraría perigo. Que pasou? Que facías na enfermería? Non sei. Mírame. Mírame. Necesito saber como empezou o lume. Onde estou? Tranquila. Tranquila, son eu. Estás na consulta. Fai un esforzo e trata de lembrar como chegaches á enfermería. Don Andrés, paréceme que nestes momentos a súa filla precisa como pai e non como administrador do hospital. Imagina, Galicia 1800, con toda esta historia cos franceses, xente de todo o mundo xa paseando por aí, pero coa maxa da pedra
as enfermidades, ese momento de cambio. É vostede todo un revolucionario. Todo o contrario, eu máis ben diría que son un home pragmático. Cando algo vai ben, por que cambialo? Se ti nacías na nobreza, tocouche a lotería, porque eras de sangue azul ou que sexa. Se nacías no vulgo, tiñas moitos máis problemas. Eu son unha moza da aldea, vostede vai casar con unha señorita da súa clase. Nada novo. A irmá Úrsula, como lle chama Rosalía, despois como lle chama Laia o dragón, é probablemente un dos personaxes que máis problemas se vai poñer ao Laia. Se o meu marido descubre que o neno está morto, estou perdida, ten que axudarme. Non vexo como. Hai moitos nenos no orfanato. Ninguén vai notar que falta outro. Demasiado arriscado. Darille o que me pida. Trouxe máis cartos. Farei o que poida. Temos pouco tempo. O meu marido está a piques de volver dunha viaxe de negocios. Deixo nas miñas mans. Úrsula necesita xente que este baixo seu dominio e xente manipulable. Xa ten o neno? Non hai recén nacidos intramuros nin nas parroquias da contorna. Vai ter que dicirlle ao seu marido que foi a vontade de Deus. Paguei unha morea de cartos por ese neno. Vostede prometeume un fillo. E cumprín a miña promesa. Non. Ten que darme outro. Ou... O que? O denunciarei nas autoridades. Non lle importa utilizar os medios que fagan falta para conseguir as cousas que quere conseguir. Perfecto. Aí te lo teu. E xa sabes, mantén a boca pechada. Ela móvese nun mundo de intereses creados, evidentemente. Ela busca como mover, ten factores aos que mover para conseguir as cousas que quere conseguir. Que ven isto? Contelle toda a verdade. Sabe que ese non é o seu fillo. Iso non é certo. Trouxeno aquí porque tiña temperatura, pero xa está ben. É un expósito. Non é verdade! Leva a marca. Non. Aínda así, isto non ten por que ser un escándalo. Vostede quería un herdeiro e pode telo. Fale. Estou disposta a guardar silencio. Como imaginará, o meu silencio ten un prezo. Mais aínda cando se puxo en dúbida a miña palabra. Se a irmá Úrsula pois é un personaxe moi ambicioso, moi... Creo que é realmente o personaxe terrible da serie, non? É unha muller con unha ambición desmedida e sí, necesito, para recuperar o control do Hospital Real, pois necesito alianzas deste tipo. Ilustrísimo reverendo. Grazas por recibirme. Pola súa nota semellaba un asunto urxente. Todos os asuntos relacionados con Deus o son. Certamente. En que podo axudala, irmá? Gaspar Somoza pois vai facer todo o que estea nas súas mans. Ímolo deixar aí para recuperar o control para un relixioso. Non escoitaría mal. Estou segura do que oín. Como lle dixen, o administrador conta co respaldo da súa majestade. Agora ven unha autopsia a un sacerdote e un sacrilexio. O Santo Oficio está obrigado a intervir neste asunto e asegúrolle que así o fará. Utiliza a religión para os seus fins, pero tamén utiliza certos fins pola religión. É dicir, eu creo que ela sí ten certas crenzas religiosas, ela sí cree na institución, o que pasa que cree que hai uns medios diferentes para conseguir mantela tal e como ela entende que debe ser, non? O Santo Oficio non ten xurisdicción dentro destes muros. Eu só cumpro ordes. Pois iso, dígallo ao administrador. Deixo. É mellor que vaya con eles. Estás seguro? Non teñen dereito ningún. Dígallo ao doutor Álvarez de Castro que se faga cargo dos meus pacientes.
Perdón. Hai cousas que pasan por riba del, pero sí. E ademais di abertamente que a él non lle importan os rangos militares, nin as decisións políticas, etc. El único que lle importan son os pacientes. Ás veces atópome con pacientes que non queren que os trate. E por que razón? Vivimos nun mundo que non acepta os que somos diferentes. O mundo ten que cambiar. Xa está facendo, pero se cadra non é bastante rápido para xente como a nós. O doutor de Besa é un elemento rebelde e entonces é iso, os elementos rebeldes hai que vencelos e o doutor de Besa é un deles. Onde raio vai o corpo? Que fixeron con el? Imagino que se refire ao padre Damián. Irmán, non xogue comigo que eu non son unha das súas enfermeiras. O padre Damián descansa en paz baixo terra. Enterraron en domingo, sen avisar a familia. O Santo Oficio deu unha dispensa especial. Entendo. El sabe que están aí os adiantos, pero non é que non pudiesen entrar, é que incluso estaba prohibido que entrasen. Estamos falando de enfermos, polo amor de Deus. Os nosos recursos son limitados. Malgastalos en moribundos sería pecar por omisión cos que si podemos salvar. Isto é inconcebible. En París hai moito tempo cunha... En París acaban de cortarlle a cabeza a un rei. Parecelle un exemplo a seguir. Chega de Francia con ideas revolucionarias, pretende revolucionalo todo, a medicina, a vida... En París adoitábamos a... Non estamos en París, estamos en Santiago. Canto antes o entenda moito mellor. Eu creo que Daniel vai se esforzar e non vai perder a esperanza. Nin podemos nin debemos asistir a toda canta persoa reclame. Por que non? Porque entre unha dama e unha prostituta hai diferenzas. Aí é onde estaba o Hospital Real, que o Hospital Real que tiña que ver ca saúde, sí que podía ser unha pequena isla ou unha pequena burbulla dentro daquela sociedade opresora e oprimente. Doutor Álvarez de Castro, alégrame velo. Sabe que teño unha clase enteira de anatomía esperando por vostede. Agora mesmo non vai poder ser, doutor. Estou examinando esta paciente. Ter unha enfermedade terrible nese momento era... eso tiña que ser increíble. A morte deberíanos facer reflexionar sobre a vida. Só temos unha. Non nos queza. Se transportamos a alguén deste século a aquel, eu creo que non duraba nin media. Como se atopa? Ten moita dor? Non. Podo darlle un pouco de viño, se quere. Non fai falta. Que a xente o vexa, vexa que ben o reproducimos, e nada, que disfrute con nós desta serie. Deixade a morrer en paz. Padre Damián, veño a formarme como enfermeira. Xa que está aquí, ocúpese de manter limpa a ferida. A ser unha novata fixéchelo moi ben. Iso quere dicir que estou aceptada? Hola, eu quérote. Quero casar contigo. Vas baterte en duelo co Capitán Ulloa. Non é rival para él. Non tiña ninguna oportunidade contra él. Non me importa, matáchelo ou non? Preguntábame se vai sobrevivir. Iso só sabe Deus. Pero se cadra poderíamos axudar a decidirse. Sería unha mágoa que o noso señor desperdiciase un milagre salvando un home así. Onde está o paciente desta cama, o Capitán Ulloa? O meu nome é Olaya. Vounos sacar de aquí. Acaba de chegar ao meu hospital e xa ven dando... O Hospital Real non é seu, irmá. Acabas de gañar unha inimiga moi perigosa. Tiña toda a fe do mundo e mira o que pasa. E vontade? Canta vontade ten. Estou disposto a que sexa. A vontade é unha virtude moi cara. Se os convoquei esta noite aquí, non foi só por dar a benvida a meu querido fillo Daniel, que ven de París para incorporarse no Hospital Real como cirurxán, senón tamén para anunciarlles unha nova que me comprace moito: o seu compromiso coa señorita Clara Osorio. Vostede foi o meu primeiro e último paciente. Pero fágame un favor. Sobreviva